Os Bolechas, María. Os Bolechas, pero unha edición un pouco especial, especial. Sempre porque... son especiais os Bolechas, sí, eh, pero neste pero... caso é porque os Bolechas fan 20 anos. Anda, xa fan 20, 20 anos. anos. A pesar de que parecen pequenos, pero xa, xa teñen 20, 20, 20 anos. anos. Bueno, pero se si parece que foi onte. Efectivamente, pois pues, os Bolechas eu... Casi crece... eu digo que casi ti eu sempre... crecemos con eles, eh. Bueno, un pouco máis, pero eu <risas> <risas> sempre digo que os Bolechas foron o primeiro bestseller infantil galego porque realmente eh temos clientes que que se criaron cos bolechas e agora veñen a a a a, a, a mercar libros marcar... igual para algún descendente máis pequeno, non? Pero siguen e eh, siguen comprando. E eh, siguen e eh, siguen mercando Os bolechas. Es. E entón co co gallo deste 20 aniversario, bueno, non falamos de Pepe Carreiro, que foi o autor de sobra coñecido xa por todos, pois neste caso o que o que fai volanda é coller catro daqueles primeiros títulos que pois neste caso son Xogan as escondidas, teñen gato, perderon o can e fan un carro e edítanos nun formato así os catro xuntos uh -huh. e a maiores dentro trae un código para poder eh escoitar o conto, é dicir un audiolibro. Ah, ese código trae pues, efectivamente eh, PNC, trae os catro unha página de internet trae os as catro historias, pero tamén trae unha referencia para poder escargalo e escoitalo. escoitalo. Uh -huh. De feito, por eso temos te pechado, que si sabes que normalmente presentamos os libros abertos para que se vexan. Pero claro, se si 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 abrimos, si o, quita, o código si pues o, queda xa xa vemos o código e o código queda anulado, sería para é para que e para a amiga. Bueno, pois pues vamos a a celebrar o 20 aniversario do dos bolechas eh con unha edición que moi bonita, si, sí, si, sí, como, como, Reúne, como bueno, todas, os, e polo menos libros, eh, os cuatro primeiros libros. De feito, eu, por curiosidade, eh, mirei os anos de publicación, e efectivamente, sabes que dos 2000, 2001, 2002... Foron porque naceron, primeiros prácticamente que, con, con este século pois xa saben eh, non, non o perdan e sobre todo pola, pola novidade poden escoitalo a través dun código que, que ven dentro do libro Pues ya saben, 20 años de bolechas.